Son Cintia Arias, labrega, e formo parte de Vieiteira xunto co meu compañero Iván. Comecei no ano 2017, despois de deixar a carreira, houve un momento drama na miña vida e ao final miña mãe comproume un pouco estudiar algo sobre agricultura porque sempre me gustara moito e fixen o ciclo de produción agroecolóxica. As prácticas fixen en Irlanda e cando vim para aquí xa sabía o que quería facer, así que puxen un pouco de horta con invernadoiro e unhas poucas galiñas de mos. Iván unise no 2018 e, aparte, no 2020 engadimos un pouco para ter máis insumos, para ter esterco para a nosa horta, engadimos un pequeno rabaño de ovella galega. Facemos venta directa dende o comezo, os martes facemos reparto a domicilio na zona das Pontes e os sábados vamos ao mercado, que hai outros produtores desde fai moitos anos e unímonos a eles. Como eu estudiei o ciclo de produción agroecolóxica, xa me lera toda a normativa, entón xa pedira o selo con anterioridade e cando comecei coa empresa xa estaba certificado. Para nós é importante contar coa certificación porque significa que un organismo externo certifique que o estamos facendo ben e creemos que é unha garantía para os nosos clientes. Creo que a xente debería consumir produtos ecolóxicos porque, aparte de ser bo para a saúde, axudamos ao medio ambiente, a crear biodiversidade e, sobre todo, se é en explotacións pequenas como a nosa, que vende directamente, axudas a crear postos de traballo que importan e que cuidan a xente. Non queremos medrar, o noso camiño é loitar contra un sistema industrial que empobrece os chans, que acaba un pouco coa biodiversidade, tamén loitar contra o empobrecemento das persoas que traballan no campo e gustaríanos ser un exemplo para que houbera moitas máis granxas cun estilo parecido ao noso.